Vamos a empezar coas noticias de hoxe, vale? Vamos a ir con violencia de xénero. Ben, liberan a unha muller en Zaragoza a que a súa familia iba a obrigar a casarse. Tras anos de sometela a aislamento, violencia e traballo doméstico, os pais e o irmán da víctima han sido detidos. O matrimonio forzado é unha gravísima vulneración dos dereitos humanos exercida principalmente contra mulleres e nenas no seu propio entorno. Non se exerce esta violencia, vale, contra os homes. Unha semana despois non hai detidos polo crimen da isla Cristina, Huelva. Unha muller e a súa filla embarazada foron tiroteadas por dous encapuchados. Tamén morreu un neno que pasaba pola calle. A investigación apunta a un asesinatos por narcotráfico. Se deixamos soas as nenas, acaban violadas. O vecindario de Ceuta ha formado un campamento nun colexio para proteger a mulleres e nenas. Algunhas chegaron fuxindo da violencia aos seus propios familiares, outras han sido trasladadas a centros de menores. Bueno, creo que queda claro, vale, que é algo que está sonando moito porque hai xente que non ten nin idea de feminismo, non se vai a preocupar por formarse sobre feminismo, sobre a identificación das violencias, vale? E o que fai pois é pensar, vale, que cando se defende, vale, que obviamente o que están entrando pola fronteira son persoas, parece que a mesma vez pois se está blanqueando, vale, esa posición de... O sea, que se parece que as feministas ou as persoas que defendemos o feminismo, pois que temos que justificar de alguna maneira pois as violacións, vale? Non é así, simplemente hai algo que queda claro, vale? Calqueira que sepa 4 cousas do feminismo é que simplemente se está sinalando os homes, vale? Os homes e a súa violencia cultural que esparcen e que obviamente non xenera nada, vale, destrucción, e de feito é un lastre para as mulleres. De feito é os homes, vale, os que se sinalan, da igual que tipo, ou sea, de onde procedan, senón que o que se está a sinalar son os homes e a súa violencia, vale? Non ten absolutamente nada que ver o seu lugar de procedencia. Se alguén que procede de outro país delinque igual que calquera deste, pois obviamente vai a cumplir coa lei, vale? Vai a ter que ser sinalado, non se está pois avalando as violacións porque veñan de outro sitio, vale? E bueno, pois o de Ceuta é isto, vale? Que non utilicen esta propaganda, vale? Esta propaganda de que agora está Ceuta invadida e das violacións como para querer dicir pois que xa se miraba que eles son máis propensos cando aquí no noso país pois a maior parte dos delitos son cometidos por españoles, vale? Que non son cometidos por xente de fora. Os mozos investigan unha agresión sexual e roubo a punta de navalla a unha nena por 3 xóvenes en Alpicat, Lleida, durante a festa maior. Bueno, pois acolleron e intentaron roubarlle, vale? Unha agresión, ainda por riba a violar. Pois isto é o que teñen, ainda que parezca que non, vale? Ainda que non haya noticias, este tipo de cousas siguen pasando, vale? Todos os días. E estos son cousas coas que teñen que convivir as mulleres, vale? México documenta polo menos 58 fosas clandestinas vinculadas con feminicidios entre 2020 e 2024. Detido por agredir sexualmente a súa fillastra menor de edad e gravala mentras se duchaba en Valencia. Creo que esto se habíamos mirado, pero que é unha puta barbaridade, vale? Vale, vamos a mirar este vídeo. El protocolo de acceso a la vivienda pública fue aprobado por unanimidad del Ayuntamiento de Valladolid. Concedía 1,5 puntos a las víctimas de violencia de género. Ahora se ha modificado, otorga 1 punto a las víctimas de violencia doméstica, que excluye toda agresión a la mujer fuera del ámbito familiar o de convivencia. Supone borrar una realidad. La violencia de género es una violencia específica que sufren las mujeres por el hecho de ser mujeres, ejercidas por sus parejas o exparejas. La violencia doméstica es otra realidad y otra categoría jurídica diferente. La coordinadora de mujeres habla de la vivienda como una herramienta fundamental para escapar de la violencia de género. Acusan al gobierno municipal de PP y Vox de mentir. No se amplían los derechos, dicen, al hablar de violencia doméstica. Lo que pedimos es una rectificación y si realmente ellos lo que quieren es abrirlo a más, o sea, que cubra más, que haya más protección a más personas vulnerables,
pues que lo rectifiquen, porque de esta manera no lo han hecho. Y si quieren hacerlo, lo que tienen que hacer es incluirlos, las dos denominaciones, víctimas de violencia de género y víctimas de violencia doméstica y violencia intrafamiliar. Según datos de Biogen, en marzo de 2025 en Valladolid había 800 casos activos de violencia de género y 398 mujeres contaban con protección policial frente a su pareja o expareja. Creo que eso habíamos mirado, vale, pero de todas formas acaba aclarando máis aínda, vale, porque parece que hai que sinalar, vale, o que están facendo o Partido Popular e Vox con toda a loita que se levaba a cabo, vale, por parte das mulleres. Videoanálisis: investigar o feminicidio. A morte violenta dunha muller nunca debería procesarse como un homicidio, ni sequera como inicialmente parezca un suicidio ou un accidente. Vale, vamos a mirarlo, a ver que din. Despois o analizamos, vale, non sei que se van a soltar algunha barbaridade porque do periódico do País tanto te podes esperar unha cousa como outra, vale? Nunca debería investigarse como un homicidio. La muerte violenta de una mujer nunca debería investigarse como un homicidio, incluso cuando inicialmente parezca un suicidio o un accidente. Ese es el principio que subyace a la iniciativa de Ley General para prevenir, investigar y sancionar el delito de feminicidio enviada por la presidenta, que busca homologar en todos los códigos penales de nuestro país, que son 32, tanto el tipo penal de feminicidio como la forma en que policías, fiscalías y peritos lo investigan. Esa falta de uniformidad, por ejemplo, provocó que en 2025, de las 2.795 mujeres asesinadas en México, solo 721 casos fueran investigados como feminicidio. Eso no significa, claro está, que todo haya sido un feminicidio, pero sí nos permite suponer que el Estado puede investigar mejor. Lo mismo ocurre con la tentativa de feminicidio, que suele terminar en el cajón desastre de las lesiones o de la violencia familiar. Lo que a usted podrá parecerle una discusión técnica de tipos penales, pero para una sobreviviente puede significar la diferencia entre un agresor en la cárcel y uno que vuelve a casa. La ley que hoy se discute en el Senado es importante. Es una deuda histórica, una petición añeja de las familias de las víctimas y organizaciones de la sociedad civil, del sistema de Naciones Unidas, de la Convención Belém do Pará, de la sentencia de Campo Algodonero. Es también una de las promesas de campaña de Claudia. Sin embargo, el consenso sobre la necesidad de la ley termina donde comienza su diseño. Los legisladores tendrán que decidir aspectos esenciales y muy debatidos sobre su implementación. ¿Cómo garantizar un estándar nacional de investigación a fiscalías que ya están rebasadas? ¿Con qué recursos se hará eso? ¿Cuándo podrá descartarse el delito? ¿Quién puede ser sujeto pasivo del mismo? ¿O de qué sirve endurecer tanto las penas cuando el verdadero problema es la incapacidad del Estado para investigar y que la dificultad, finalmente, no se encontrará solo en el reconocimiento del feminicidio como un problema nacional, sino también en la construcción de un Estado capaz de investigar? Pois parece ser que eso, vale, que é unha petición dos familiares das víctimas, vale. Isto por moito que ao final é o que dicimos sempre, vale, se necesita, vale, involucración por parte dos homes do conxunto, vale, do xénero masculino na involucración da cultura feminista para poder eliminala, vale? Porque son eles os que están exercendo esa violencia. E ao final aquí podemos intentar volcarnos o máximo posible visibilizando todas estas violencias, pero sempre vai haber alguén que non este de acordo co que dicimos, que crea que é mentira, que non comparta, que sexa de dereitas, que sexa machista, etcétera, etcétera, e ao final o que pense pois que xa o feminismo xa está, que xa non ten que estar tan arriba, etcétera, etcétera, vale? E ao final, pois eso é o que acaba creando isto que lle pasa ás mulleres, vale? Que as mulleres sigan morrendo a día 12 simplemente é por unha cuestión, vale? Unha cuestión tan clara, vale, como importante, que é que os homes siguen sen tomarse en conta pois todo isto que lles acontece ás mulleres, vale? Non queren involucrarse, non queren formarse, non queren saber absolutamente nada de feminismo, de veña de quen veña, vale? E isto obviamente pois crea que exista todo este descoñecemento por parte os homes, vale, na cultura feminina. Nada, vamos a ir cos vídeos de violencia de Spanish Revolution, perdón. Vale, vamos cos vídeos de Spanish Revolution. Obra de arte.
El Homo sapiens sapiens ante la crisis climática. Vídeo sobre lienzo digital. La composición es explícita y metafórica. Un incendio devorando el horizonte. El cielo convertido en una nube tóxica. El monte ardiendo detrás de hoteles, terrazas y sombrillas. Y abajo, nuestra gran respuesta como especie. Pasear, mirar, grabar en vertical y seguir consumiendo el apocalipsis como si fuera una atracción turística más. Es probablemente la imagen perfecta de esta época enferma. El planeta ardiendo, pero que no nos estropee nuestras vacaciones. La emergencia climática convertida en fondo de pantalla. La catástrofe en paisaje, el colapso en algo que está ahí, pero que si no lo miro, no existe. Y es que no estamos viendo solo un incendio, estamos viendo el retrato exacto de una civilización incapaz de frenar el desastre que ha provocado. Lo vimos venir, lo negamos, lo maquillamos, lo convertimos en debate televisivo y ahora lo contemplamos en chanclas mientras avanza hacia nosotros. Non sei se o habíamos visto, vale, pero o que decíamos, vale, o propio ser humano antes categorizado como Homo sapiens, vale, como Homo sapiens sapiens, vale, primeiro foi o Homo sapiens e despois houbo pois o que consideraron unha evolución deste mesmo que chamaron Homo sapiens sapiens, vale, e aí nos encontramos, vale, na miña opinión, obviamente hai un retroceso, se pode mirar nas calles, se pode mirar pois na violencia colectiva que se esparce públicamente, vale? E obviamente eu creo sinceramente que esta nova variante, vale, na que estamos vivindo ahora mesmo, simplemente é un retroceso, vale? É un retroceso porque a xente non ten consciencia de en que mundo vivimos, de como isto non quere afrontar, non quere involucrarse, non quere mirar certas partes da realidade precisamente por que non se lle corrixa, quere levar a razón, e o importante non é levar a razón, vale? O importante é pois crear un mundo no que quepamos todos, un mundo que sexa xusto para todos, vale? Como ben dicimos, pois encamiñándonos hacia a eliminación das violencias, vale? Creamos un mundo no que nos involucramos a mesma vez coa sociedade no seu conxunto, cos nosos achegados máis cercanos, con nós mesmos, vale? Desa forma, pois, traballando todos conxuntamente, que conseguimos? Bueno, conseguimos o obxectivo final, vale? Unha sociedade, unha inteligencia colectiva moi grande, unha sociedade moito máis culta, moito máis intelixente, a felicidade como tal, a paz como tal, vale? Por lo tanto, hai que, para seguir avanzando dende este punto onde estamos, o paso máis lóxico, simplemente é introducir, porque podemos ver como este é o principal problema, introducir nos nosos hábitos de vida, pois esta movilización social, vale? Esta involucración cos demais. Non pensar, non fomentar o individualismo, senón todo o contrario, vale? Senón empezar a mirar polos demais, para que sexan os demais os que miren por ti, e non teñas ti que mirar por ti mesmo, vale? Crear unha inteligencia colectiva como tal e non unha violencia colectiva, que é o que estamos vivindo, vale? Unha ignorancia colectiva, unha incultura colectiva, polo tanto, temos unha sociedade moito máis ignorante, moito máis adormecida, que vai ser moito máis difícil despertala para facer unha revolución que o que era. Precisamente por eso a sociedade actual, a que máis desperta está, a que mira as cousas como de verdad son, empeza a ser o feminismo, vale? Son o conxunto das mulleres que loitan polos seus dereitos, que siguen avanzando para conseguir cada vez máis, vale? Que obviamente están liderando claramente os avances sociais máis importantes nesta época, vale? Por lo tanto, creo que o seguinte paso ven xa non solo apoiar por parte nosa todos eses liderazgos, vale? Sumarnos a ese carro de liderazgos femeninos, senón tamén pedirlles, obviamente, pois que suman a esa loita este tipo de como se dice, involucración coa sociedade tamén, vale? Penso que o que nos está mostrando ahora é que a sociedade máis capacitada para exercer o liderazgo que de verdade necesita esta xeneración nace, vale, da revolución feminista, perdón, porque non todas as mulleres son feministas,
nin todas as feministas pois son revolucionarias, vale? Por eso hai un pequeno grupo, vale, de mulleres revolucionarias feministas que son, na miña opinión, as que deben liderar, vale? Son as de feito as que máis, como se dice, máis experiencia teñen, como xa dixemos onte no capítulo, vale? No capítulo do comunismo, máis experiencia teñen na identificación das violencias, vale? E como combatilas, e como identificalas, e como saber cal é o agresor, vale? Este verano recuerda que es muy importante que no enciendas el aire acondicionado, recicles, no entres con tu coche a la ciudad, mantengas las tapas de plástico y botellas unidas, hagas duchas cortas, todo para que los ultrarricos puedan seguir llevando un puto F1 en la cubierta de su barco. Y no, esto no es desincentivar esas necesarias medidas de sostenibilidad. Es poner el foco donde debe, en quien más contamina e impide implementar cualquier medida real para hacer frente a la crisis climática, en quien defiende con uñas y dientes un modelo injusto, insostenible y ecocida. Porque podemos hacer todos los vídeos del mundo, dejarnos la piel explicando que el planeta está más allá del límite, que vienen sequías, incendios, cosechas arruinadas y ciudades cada vez más difíciles de habitar. Que mientras no nos comamos a los ricos, el mensaje que recibe la gente es devastador. Tú haz sacrificios, ellos seguirán celebrando el fin del mundo desde su megayate. Llevamos demasiado tiempo poniendo el foco sobre la pajita o la bolsa del supermercado, mientras evitamos mirar hacia arriba, hacia quienes han convertido el despilfarro obsceno en una demostración de estatus. Mientras no pongamos límites reales a esa acumulación obscena de riqueza, seguiremos haciendo sacrificios por abajo, mientras los de arriba descorchan champán y contaminan por todos nosotros. Porque te lo decimos siempre y no nos cansaremos de repetirlo, la ecología sin lucha de clases es jardinería. Los ultrarricos son un lujo que ya no podemos permitirnos. Estes faraóns do siglo XXI, vale? Os mega ricos, estes ricos, etcétera, etcétera, pois obviamente compenden un lastre, vale? Faraóns do siglo XXI porque obviamente construíron, vale, as súas propias pirámides con esa organización piramidal donde sigue existindo esa jerarquía piramidal, vale? Eles están pois nesa cúspide, vale? Nesa cúspide donde están totalmente afastados da realidade, vale? E siguen gobernando e siguen acumulando a maior parte da riqueza do planeta. Eles acumulan todo eso, eles viven como a ti te da, como eles queren sin preocuparse por ecoloxismo, por feminismo ou por dereitos laborais, vale? Para non seguir esclavizando as clases traballadoras, e o que fan pois é precisamente que nos peleemos entre nós, vale? Para discutir a ver quen ten a razón a hora de distribuir mellor estas migajas que nos quedan a hora de distribuirlas, vale? Cando obviamente hai que atacalos precisamente a él. Non atacalos, vale? Pero sí ser xustos, como ben di o comunismo, como ben explica, non pode haber para que un mundo sexa xusto, vale? Non estén uns esclavizados mentras outros os esclavizan e viven por riba das súas posibilidades rodeados de luxos. Non pode haber clases sociais, vale? E isto só se consigue pois cunha sociedade culta, vale? Que fomenta pois o adquirir esa serie de coñecementos e obviamente saber quen é o verdadeiro inimigo, vale? Porque o verdadeiro inimigo non é o teu veciño, o verdadeiro inimigo non é a xente que ven buscando unha nova oportunidade para vivir mellor que no seu país, non son as mulleres o teu inimigo, non son a sociedade en sí, vale? Son estes 6, 7, 10 os que conformen, vale? Este pequeno grupo que acumulan pois toda a gran parte da riqueza e que xeneran pobreza a la donde van. O que queda de dicir isto é que o sistema capitalista foi totalmente injusto a hora de pactar, vale, o que lle tocaba a clase obreira e o que se levaba ao empresario, e obviamente isto acabou xenerando esta realidade na que estamos vivindo, vale? Esto no es el rodaje de la nueva de Marvel ni una batalla de farmear aura que se fue de madre. Es Spider-Man liándose a piñas con un fascista. Y es ya nuestra escena favorita de la caída al abismo de Estados Unidos. Porque las policrisis sistémicas que vivimos están causando dolor y sufrimiento por todo el planeta, pero también nos dejan imágenes inolvidables como esta.
Jake Lang, un alborotador de extrema derecha a sueldo del capital y que ya recibió un indulto del presidente Trump por su participación en el asalto al Capitolio, organizó una manifestación abiertamente racista en Minneapolis. Marcha de la Cruzada Cristiana era el nombre del aquelarre fascista ambulante. En un momento, Lang y otros anormales de su cuadrilla se dirigieron hacia un grupo de contramanifestantes a los que rociaron agentes químicos irritantes. Y ahí es donde aparece nuestro héroe, dispuesto a darlo todo para combatir el crimen y defender a los inocentes. Directo a nuestro top 10 de momentos favoritos de Disparos Unidos en 2026. Y sí, el pobre Spider-Man fue detenido, pero para sorpresa de todos, Lang y su camarilla de fascistas también acabaron en comisaría. Pero sobre todo acabaron con su moral e imagen por los suelos tras llevarse una buena paliza de las manos del mismísimo Spider-Man. Porque un gran poder conlleva una gran responsabilidad. Bueno, xa sabedes o que penso eu da violencia, vale? Da violencia e de utilizar a violencia. Hai un montón de xente aí, vale? Que está manifestándose de forma pacífica, meterse no medio, vale? Empezar a liarse a puñetazos, pois simplemente é caer, vale? Pois no mesmo, vale? Non se pode combatir a violencia con violencia porque obviamente solo xeneras pois máis violencia, vale? Acabou detido, etcétera, etcétera. Que hai formas e formas de manifestarse, de facerlle a vida imposible, etcétera, etcétera. Sí. E sinceramente é moi fácil vestirse de Spider-Man, saltar aí e liarse a tortas con todo o mundo, vale? É moito máis fácil de feito que intentar reunir un grupo de xente, facer un movimento, vale? Que facer un movimento pois que obviamente sinale e nos mostre a realidade deste grupo de xente que fai isto, vale? Como tal. Por lo tanto, eu pois creo que hai que empezar a cambiar, vale? Unha parte da evolución tamén está por empezar a cambiar e darlle deixar, vale, como se dice, de identificar, vale, como a superhéroes ou como héroes ou como salvadores a todo aquel que se sea capaz de exercer a violencia nun momento dado para defender algo, vale? Utilizar a violencia sempre vai a traer pois máis desigualdade, vale? A forma de educar, a forma de esparcir cultura, pois é toda a contraria, vale? Porque obviamente aí non sacamos nada en claro, vale? Non aprendemos nada, sinceramente, con todo isto, polo tanto, non é un liderazgo como tal. Que obviamente, pois, todos podemos estar moi contentos, etcétera, etcétera, sí, pero que xa o propio concepto, vale? De farmear aura, que é esa comidilla Soben, vale, que se está levando ahora, farmear aura, vaya relacionado pois coa violencia que exerces, etcétera, etcétera, vale, ou coa tipo de violencia que podes exercer, o tipo de violencia, vale, vai relacionado sempre coa violencia, vale, por lo tanto, pois sempre hai moito que dicir, vale. É verdad que hai moito, vale, precisamente por eso unha corrente de pensamento propia, porque así foi creada, vale, así foi diseñada tamén. Xa cando foi o primer boceto do libro, xa me xurdía esta frase, vale, de que o contrario á violencia era a intelixencia, polo tanto, todo aquilo que implica violencia implica que hai un grado baixo de intelixencia para poder actuar dunha maneira, vale. E considerar, vale, considerar un héroe, considerar un villano, o sea, un héroe, perdón, a todo aquel que faga esa violencia contra aquel colectivo, vale, que nos detestamos, pois simplemente é polarizar a violencia, vale, e aplaudir a violencia dependendo de que certo punto de vista ven, vale, pero imaginémonos pois que o día de mañán alguén se disfraza de Spider-Man, pero vai en contra dunha manifestación que protesta sobre o xenocidio que está levando a cabo o Estado israelí, vale? Pois obviamente non vamos a estar de acordo, vamos a facer pois a verdade é que nos vai a sentar moi mal e nos vai a parecer moi mal que alguén vestido de Spider-Man empeza a exercer violencia, vale, puñetazos, a repartir puñetazos contra todos aqueles que tal. Por lo tanto, hai que ser coherente, vale? Hai que ter dos dedos de frente e saber que a violencia non está ben, vale? Nin para nós que vamos a recibir nós,
nin se a vamos a dar a alguén, vale? Se a vamos a proporcionar a alguén, pois ese tipo de violencia. E que, por suposto, é todo o contrario o camiño que queremos crear hacia adiante, vale? Por lo tanto, foi unha anécdota, alguén decidiu intentar ir de listo e quedou de todo o contrario, vale? Que obviamente estaba intentando defender un colectivo, etcétera, etcétera, sí. Que necesitamos crear un mundo, se nos fixamos ahora se nos fixamos nos obxectivos, no obxectivo que temos como sociedade, vale, que é a de intentar disolver o Estado, vale, no momento no que este preparada a sociedade, sobre todo xa non só o Estado, senón a forza policial, vale, os corpos de seguridade do Estado, precisamente porque a sociedade xa é capaz de gobernarse a sí mesma, vale, etcétera, etcétera. Por lo tanto, con esa educación, vale, con esa cultura xa adquirida de forma natural, vale, de forma normalizada, non é que non falla que os propios veciños teñan que actuar como policía nun momento dado e organizarse, que pode chegar a pasar nun caso extremo, senón que a propia sociedade é moito máis culta, moito máis intelixente, rexeita a violencia e se van a producir moitos menos casos de violencia, vale? Pero precisamente por eso está, hai que intercambiar esa violencia, vale, por intelixencia, da mesma maneira, vale, que toda esta violencia que exerce, como se dice, certos pensamentos políticos, vale, que non son ideoloxía porque non se basan no respeto, vale, como fundamento principal, nun futuro non deberían existir, vale, nunha sociedade totalmente culta. Por qué? Porque xeneran violencia, porque non están basadas no respeto e precisamente por eso pois non van a existir, vale? Precisamente por eso nunca podemos avalar como se dice, alabar e aplaudir este tipo de comportamentos que acaban de ter aquí, vale? Sinceramente, pensando como se comportaría un superhéroe, vale? Nunha sociedade intelixente, pois nunha sociedade intelixente con unha inteligencia colectiva non faría falta que existira ningún, vale? Porque non faría falta que alguén tivera que tomarse a xustiza pola súa man para vengar, para facer xustiza, etcétera, etcétera, vale? Senón que, obviamente, esa violencia estaría eliminada. Por lo tanto, como método revolucionario moito máis efectivo, que non é pan pa hoxe e fame pa mañán, por así decirlo, vale? Porque el dai uns golpes hoxe, pero mañán eles van a seguir facendo o mismo, incluso se van a escudar en que recibiron violencia, se van a facer as víctimas, etcétera, etcétera, e crear, vale, unha sociedade moito máis culta, moito máis intelixente que rexeite, que impida que isto pois poda volver a pasar, vale? E ao final se están nas calles facendo todo isto é porque teñen xente detrás, vale? Que está totalmente pois manipulada, vale? Manipulada e que non teñen nin idea nin de política, nin de que hai que representar, nin de por que estamos aquí, etcétera, etcétera. Como deberíamos comportarnos, etcétera, etcétera. Pero para eso hai que empezar a facer ese traballo de introspección, vale? Cando non hai un traballo de introspección, cando non queremos asumir, vale, os nosos erros, pois obviamente aí empeza o verdadeiro problema. É cando se perde a capacidade de aprendizaxe, cando se estanca e non se evoluciona, vale, como persoa. Vale, vamos coa prensa nacional, vale. Ayuso rechaza dar máis explicacións tras as palabras de Feijóo sobre o ático. Está en venta, chao pescado. Óscar Puente tras dicir Feijóo que coñecía a compra do ático dende abril. O Ayuso Feijóo menten. Feijóo, patrimonio da Comunidade de Madrid, terá que explicar por que comprou un ático que non se pode destinar á oficina. A crisis de Ceuta anuncia unha batalla sen cuartel entre o goberno e a oposición co arranque do curso no Congreso. Suecia, de ser o exemplo do estado de bienestar a paraíso dos superricos. Bueno, estado de bienestar hai que replantearse, vale, o que é un estado de bienestar, hai que repensalo, non coller os conceptos como nos veñen, vale? A cara disidente, os movimentos pacifistas dentro de Israel contra a ocupación en Palestina. O goberno considera unha responsabilidade mayúscula as declaracións de Feijóo sobre confinar Ceuta. Washington nos acostumbra a Garda Nacional un ano despois de que Trump enviara as tropas. Proxectos industriais descartados con retrasos e forte rechazo social. Os plans que a Xunta declara estratégicos encallan. Arrancou a vendimia máis madrugadora da historia de Galicia co temor de que as uvas se
paguen por debaixo do cu. Desisten de crear un dos parques eólicos denunciados por Sorollén en Nos Goyas por amenazar a rapa das bestas. A Xunta propón máis pantanos contra as sequías. Os nosos ríos son moi curtos, sin embalses a auga acaba no mar. Galiza sen pulpos, un temor que flota entre o sector pesqueiro. A tormenta eléctrica se ceba con Santiago e a súa área, 249 rayos registrados en menos de 24 horas en Santa Comba a cabeza. A verdade que menú atormentante. O líder dos fanchos, un croata e un veciño de A Pobra, ante o xuez por o aliso de 1.410 kilos de cocaína. As grandes plantacións de árboles nas cabeceiras dos ríos de Galicia agravan a sequía. Sí, xa estamos botando a culpa ao árbol. A sequía ben provocada polo cambio climático, provocada por este sistema industrial, vale? Os árboles aí só están facendo o seu traballo, non teñen culpa ninguna, vale? A culpa ven sendo do ser humano, detido tras disparar 3 veces contra outro home no barrio de 21 de Ourense. A policía atribúe aos fanchos a descarga e a custodia da cocaína comisada na Pobra. Localizan o cadáver dun home preto dunha nave industrial en San Paio de Navia, en Vigo. Extinguido o incendio forestal. O corpo sen vida dun home foi localizado nas últimas horas ao carón dunha nave do polígono industrial de San Paio de Navia, en Vigo. Segundo informa o Servicio de Emergencias do 112 Galicia, foi un particular quen atopou o falecido pasadas as 8 da mañán e deu aviso. De seguida se trasladou ao lugar un dispositivo do 061 a policías nacionais e local, que confirmaron a morte do home. As forzas de seguridade investigan a causa do suceso. Polo momento non se transcenderon máis datos sobre a identidade do falecido nin sobre as circunstancias da morte. Fontes da policía explicaron que o cadáver non presentaba signos aparentes de violencia e que a científica realiza probas para tratar de identificalo. Evacuado en helicóptero un traballador das IAS por un posible ictus. O venres temos unha nova cita astronómica, un eclipse parcial de lúa. Provincia de Bos Aires, crece a bronca, movilización e paro docente do 25 ao 26 de agosto contra o asuste. A medida se resolveu nun plenario impulsado pola lista multicolor, coa votación de máis de 7.800 docentes de 36 distritos, onde se resolveron as 48 horas de loita, crece a bronca e o malestar nas escolas pola miseria salarial de Kicillof e os ataques contra o pobo traballador por parte de Milei e os seus cómplices. A forza da coordinación. Un exitosa reunión federal crece a convocatoria á marcha da bronca o 19 de setembro. Catamarca quere ser parte de cambiar a historia. Crece o comité xunto a Miriam Bergman. O Círculo Rojo, a gran estafa. Milei culpa aos endeudados. Netanyahu xógase a súa supervivencia política e desata a máquina de guerra israelí de cara ás próximas eleccións. Presentamos unha nova edición da Red Internacional Fate novamente a necesidade de dar un xiro oriental. Vale, aquí temos pois o suplemento semanal que sacaron onte, vale? Hai poucos menos dun ano atrás, Donald Trump anunciaba a nova estrategia de seguridade nacional estadounidense, a doctrina unha nova investigación aporta probas sobre o asesinato de Basiri pola autoridade colonial española. Medio siglo despois, a batalla tamén se libra contra a normalización. Taleb al-Islam en ABC, cando o Sáhara Occidental axuda a entender o que ocorre en Ceuta e prensa de Palestina, vale? 2 mártires, entre eles un neno, e 25 feridos por incursións violentas e bombardeos de artillería. As zonas do centro e sur da Franxa de Gaza foron sometidas onte a violentos ataques aéreos, especialmente os campamentos de Al-Maghazi e Al-Nuseirat, a cidade de Al-Zawaida, que causou a morte de 2 mártires, incluído un neno, e máis de 25 feridos, incluídos nenos. O neno, Mohamed Abdul Salam Hassan Taha, de 4 anos, morreu e varios cidadáns resultaron feridos como resultado dunha serie de redadas simultáneas dirixidas a 2 almacéns da cidade de Al-Zawaida e o campamento de Al-Nuseirat. Fontes locais confirmaron que a inteligencia israelí realizou chamadas telefónicas con dous cidadáns e exixiron a evacuación de 2 sitios no centro da Franxa de Gaza, que son 2 grandes almacéns de bens e axuda, un dos cuales pertenece a unha institución internacional, e minutos despois se lanzaron violentas incursións dende avións de combate hacia eles, pero a forza das bombas levou o vuelo de metralla e pedras a larga distancia, e os cidadáns, incluídos os nenos e un deles en estado crítico, resultaron feridos. Este é o día a día ali, vale?
Esa podemos mirar o que pensa o goberno, vale? Cando di que hai que matar entre 30 e 40 palestinos por noite. Os colonos queiman, escriben consignas racistas, expanden un enfoque e desarraigan as armas. Ponte, os colonos queimaron unha habitación, un vehículo, tendas de campaña, equipo e piensos no contexto de ataques de asentamentos a gran escala en varias gobernacións, nos que escribiron consignas racistas, expandiron un posto de asentamento e arrancaron olivos e vide. Na provincia de Naplusa, fontes locais informaron que os colonos queimaron unha habitación residencial pertencente ao cidadano Asir Bani Jaber na zona norte da localidade de Osrin, parcialmente instalado. Escribiron consignas racistas despois de que se infiltraron na localidade. Netanyahu e Katz amenazan con intensificar os ataques contra a Franja de Gaza e desplazar as persoas en varias áreas. O primeiro ministro israelí e o ministro de Defensa amenazaron onte con intensificar os ataques contra a Franja de Gaza e desplazar a persoas de varias áreas ou afirmar que se enfrentan ao lanzamento de bandóns e globos. Isto se produce nunha declaración conxunta emitida por eles onte pola noite e dixo que os dous celebraron unha reunión para evaluar a situación sobre o perigo de lanzar drons, globos e cometas dende a Franja de Gaza hacia Israel. A reunión asistiron o xefe de Estado Maior Eyal Zamir, o presidente do Consello de Seguridade Nacional e altos funcionarios do exército de Israel. Israel advirtou a Hamas de que se os lanzamentos hacia el non se detellen de inmediato, o exército israelí traballará en intensificar os ataques contra os responsables destas operacións e evacuará a población de áreas dende as que se lanzan os cometas, drons e globos. Asedio de casas do palacio entre o día 150. A ocupación levanta a bandeira israelí no minarete de unha mezquita no campamento de Nursa. As colas de auga siguen cobrando máis. O medo a non recibir suficiente auga sigue preocupando os cidadáns e empusando a multitude a escenas que reflexan a magnitude do desastre humanitario que golpea a Franja de Gaza, que a menudo conduce a disputas que se converten en peleas mortais. A frecuencia destas disputas mortais ha aumentado durante a semana pasada e ha provocado a morte de 2 cidadáns en 2 incidentes separados. O primeiro é o centro do barrio Rimal, na cidade de Gaza, levado á morte en un cidadán de 50 anos. Al-Ayam monitorea novas escenas de agresión e sufrimento no sector. A Unión Europea redobla as críticas polos asentamentos israelíes en Cisjordania, son ilegais según o dereito internacional. A xefa da diplomacia europea, Kallas, exixe ao goberno de Netanyahu que deteña os plans de construir a estrategia colonial EU que impulsaría a creación dun Estado palestino, que imposibilitaría a creación dun Estado palestino. A Unión Europea aproba 6.100 millóns de euros en axuda militar a Ucrania. Outra vez máis, vale? Seguimos mandando máis cartos. En vez de sentarse, en vez de negociar diplomáticamente, seguimos tirando a basura os cartos. A moneda real de Irán alcanza un novo mínimo histórico mentras Estados Unidos se prepara para anunciar máis sancións. Estados Unidos volve a atacar un suposto narcobote no Pacífico. É a primeira acción deste tipo en que se ten reporte de máis de... Trump está intentando apretar as torcas a Irán insensible ao dolor económico. E hasta aquí, vale? Vamos a avisar aquí por hoxe. Vale, vamos unha horiña de capítulos sen recortar, vai ser menos, vale? E nada, seguimos co mesmo, vale? Seguimos coa mesma teoría, non cambiou absolutamente nada, vale? Todo sigue exactamente igual, a violencia de xénero sigue igual, as condicións da clase obreira siguen exactamente iguais, vale? Os ricos siguen sendo máis ricos cada vez máis ricos e os pobres son cada vez máis pobres, etcétera, etcétera, vale? Obviamente, pois hai unha desigualdade clasista bastante alta. Non hai moito máis que dicir, centrarnos en eliminar as violencias, porque empenciñarse en que a violencia é necesaria ou a violencia hai que exercela en determinados momentos só implica pois que obviamente non se sabe exercer a inteligencia, vale? Nese punto, polo tanto obviamente carece da inteligencia necesaria para poder actuar con ela e non recurrir á violencia, vale? Simplemente mostra, vale, o uso da violencia nos leva ao que foi o ser humano no pasado, é algo que ten que deixar atrás, vale? Tanto a violencia como pois todo o que implique xenerar violencia aos demais, non involucrarse coa sociedade no seu conxunto, non visibilizar a realidade do que está pasando no mundo, vale? E hasta aquí, vale? Que pasedes un bo día e nos vemos mañá.